Cemiterio de Vegueta. O cemiterio de Las Palmas, coñecido como Cemiterio de Vegueta, é o máis antigo de Gran Canaria. En 1811, debido a unha epidemia de febre amarela, a construción dun novo cemiterio faise necesaria. A mediados de século, realízase unha primeira ampliación, co mestre Antonio Eduardo Santana e o proxectista Manuel Ponce de León y Falcón como protagonistas. A finais do século XIX, prodúcese unha ampliación de maior relevancia, efectuada polo arquitecto Laureano Arroyo. Para isto lévase a cabo a compra dos terreos contiguos dedicados ao cultivo de bananas. Ademais, tamén se ofrece un espazo para a sepultura dos non católicos, con acceso a través dunha angosta canella. Actualmente, o cemiterio presenta unha planta cuadrangular pechada por altos muros e unha fachada monumental porticada. José Luján Pérez é o encargado do seu deseño cunha linguaxe clasicista, con pilastras toscanas e rematada cun frontón triangular. O pórtico foi realizado por Manuel Ponce de León. Esta entrada está coroada por unha frase do autor romántico Mariano José de Larra. O interior do recinto conta con máis de 20 mausoleos privados e obras públicas do canario Ponce de León, datados na segunda metade do século XIX. Cabe destacar a gran cruz gótica no centro do patio antigo. Realizada en cantaría azul, mármore branco e madeira, a obra elévase a 10 metros de altura e consta de 3 corpos asentados sobre unha escalinata. No cemiterio conviven obras artísticas de inspiración medieval, neoclásica ou ecléctica, entre outras. A súa autoría débese a artistas contemporáneos, como Lourdes Humérez, e a súa escultura de bronce en homenaxe a Alfredo Kraus. Ou modernos, como Paolo Triscornia di Ferdinando, quen realiza o monumento en memoria dos náufragos italianos falecidos no accidente do vapor Sudamérica en 1888.